O verán ribeirense ven cargado de actividades para os máis mozos. Haberá un gran abano de deportes náuticos e de terra para desfrutar xullo e agosto. O curso escolar afronta as súas últimas semanas antes de dar paso ás vacacións estivais e Ribeira ven de presentar novas alternativas para a mocidade neste verán. Trátase das actividades deportivas para o verán, proposta que engloba numerosas disciplinas que se practican en terra e en mar. Haberá 8 escolas pensadas para desfrutar en solo firme. Baloncesto, nado e corre, pádel, patinaxe, psicomotricidade, tenis, volei praia e xadrez. O prazo de inscripción ábrese o 9 de xuño ata o 13 de xuño e vai a ter un precio público de inscripción de 18,60. Con isto, intentamos cubrir o ocio da xente máis nova e mocidade de Ribeira, un ocio a través da actividade deportiva e do deporte ao longo de todo o verán. Polo que anima a xente a inscribirse, xa que nesta modalidade de terra hai 330 prazas dispoñibles. A elas súmanse as disciplinas náuticas pensadas tamén para diferentes rangos de idade e das que hai 250 prazas. Temos dende iniciación á vela, como iniciación ao surf, e logo tamén temos windsurf, paddle surf e kayak. Todas son, ao final, entre rangos de nenos e nenas nacidos entre 2016 e o 2006. Con respecto aos prezos, son prezos moi asequibles, dende o prezo de vela, que son, por exemplo, 25 euros, e se realizará nas inmediacións do Club Náutico de Ribeira, ata prezos de surf e de windsurf e demais, que serán 50 euros. O surf desenvolverase nas praias do Vilar, en a Ladeira. Por ese prezo de 50 euros que xa dixen anteriormente, e o curso de iniciación a windsurf, paddle surf ou kayak, que será tamén de 50 euros na praia de Coroso. O prazo de publicación ou de inscripción para todas estas actividades será o vindeiro luns, o 9 de xuño, e as prazas definitivas sairán o 23 de xuño. A data límite para facer o pago será o 30 de xuño e será a través de xeito telemático, como xa fixemos en anteriores edicións. Estas actividades deportivas desenvolveránse nos meses de xullo e agosto e a mocidade interesada pode anotarse en máis dunha modalidade. Ti podes te anotar a todas as que queiras sen límite. O que non podes facer é anotarte varias veces a mesma actividade. Imagínate que vou a surf en xullo e quero ir en agosto. Eso permitiríase ao final dos prazos de inscripción se quedasen libres. Alguén que pudese repetir. Pero en principio do que se trata é de que todo o mundo poda acceder, entonces por eso só limitamos dentro do mesmo grupo de actividades unha. Escolas deportivas, ti podes ir a volei praia, podes ir a baloncesto, podes ir ás que queiras sempre cando teñas praza. Tes a mesma opción de poder participar en calquera, inda que te anotes a todas.